todos y a todas. De primeira, se anunciaron o noso apoio a unha iniciativa que se encara dentro da máis absoluta lógica e da máis urgente necesidade, ademais de cadrar con moitas das iniciativas, lógicamente, que a Ave formulou. Tive unha ocasión de reler o texto íntegro do Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado 21 de setembro de 2004. Se ven, non comparto algunhas das bondades que se poden ler en algunhas das partes de análise sobre a situación da lingua galega, en xeral é unha das ferramentas máis preciosas que existen para que se faga realidade o desexo aí expresado, que en cada momento toda persoa galego falante pode exercer o seu delito constitucional o pleno uso da lingua galega, facer realidade iso de podermos vivir en galego, co galego todo día, se así o desexamos. E non deixa de sorprender ainda hoxe a participación das numerosas persoas, ven a través de entrevistas, ven a través do traballo nas diferentes comisións creadas. Mas os paradoxos da vida son inescrutables. Podo afirmar que a Braya, polo que aconteceu no futuro, ver que na Comisión Sectorial de Educación exercía de secretario Anxo Lorenzo. Semella que entre ese momento, 2004, e o momento en que exerceu a responsabilidade de política lingüística, algún misterioso proceso de abducción extraterrestre se debeu producir. E isto debe hoy acontecer tamén algún que outro persoeiro do actual PP, que daquela figuraba nas comisións de traballo. Só iso pode explicar a viaxe desde a unanimidade do 2004 para defender a nosa lingua até a aprobación en solitario do criticado e sentenciado decreto do plurilingüismo. O acontecido nestes anos coa normalización da lingua galega por parte do PP escribe as páxinas do pesadelo freudiano no diván dun goberno que goberna en contra da lingua do seu estatuto. Non imos xa abondar nos numerosos datos que falan dun proceso de reducción constante de monolingües en galego, da vitoria dos prexuizos que negativizan o uso da lingua galega nos diferentes espazos sociais da vida cotiá, da dificultade de obter garantías para o pleno exercicio dos delitos lingüísticos consagrados pola norma e a lei, a reducida presenza do galego na rede e nas TIC, ou o galego que atopa a lingua galega para acomodarse nunhas páxinas de xornal para informar día a día de canto acontece en Galicia e no mundo. E tampouco deberá ser preciso incidir en algo que xa expusemos neste plenario e que recordou a voceira do BNG, a dramática situación que se atopa a lingua galega na etapa de educación infantil, a máis determinante, sen dúbida, para que se incremente o número de galego falantes. Unha década despois da aprobación por unanimidade do Plan Xeral de Normalización Lingüística, as cousas, sen dúbida, empeoraron. Será que era, no propio plan xa se expulla que o uso do galego en idade infantil constituía un problema, onde mesmo se reflitía que nas escolas infantis de 3 anos a presenza do galego era do 1%, hoxe, 10 anos despois, e coa aplicación dun decreto que lesiona as posibilidades de normalización da lingua galega, as cousas, por moito que a Consellería de Educación o pretenda maquillar e agochar, non melloraron. E aí, nesa etapa en educación infantil é onde se está xogando o futuro da lingua galega. O que pide o Bloque Nacionalista Galego nesta iniciativa é simplemente devolverlle ao Parlamento a súa dignidade legislativa e de control das obrigas do Executivo a hora de facer realidade o que emana da vontade popular que representan deputados e deputadas. A programación anual a presentar ante o Parlamento do desenvolvemento das medidas propostas no Plan Xeral de Normalización Lingüística xa figuraba como unha obriga do Executivo no documento aprobado por unanimidade hai unha década. Por que non se fai? E, por suposto, tamén figuraba nel presentar no Parlamento informes de seguimento da variación do proceso previsto na programación anual. É dicir, algo totalmente lógico que foi aprobado por unanimidade. E por que non se fai? Por que temos que vir 10 anos despois a reivindicar que se cumpra o que se aprobou por unanimidade nesta Cámara? Que vai facer o Partido Popular nesta ocasión? Mirar para outro lado? Agocharse no famoso decreto do plurilingüismo de consecuencias negativas que hasta os informes de expertos de Europa din claramente que ten consecuencias negativas no noso ensino e no noso futuro. Por tanto, nos agardemos que o Partido Popular deixe de mirar para outro lado, se levante do diván freudiano que se deitou desde o 2004 e que traballe a pro da lingua galega, que traballe a pro da normalización da lingua galega, de estender os usos da lingua galega para que podamos vivir en galego e co galego todas aquelas persoas que o desexen. E, por lo tanto, voten a favor desta iniciativa. Moitas gracias.